O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, reuniuse en Madrid con responsables de costas do Estado, aos que transmitiu a necesidade de rebaixar a liña de servidume en varias zonas de Porto do Son. O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, solicitou ante Costas a redución da liña de servidume dos 100 aos 20 metros en algunhas zonas do municipio, como é en varios núcleos rurais onde hai máis de 120 vivendas afectadas. Unha vez aprobado o plan xeral, nos puxemos a traballar porque queremos intentar que a liña de servidume de Costas ser capaces de baixala dos 100 aos 20 metros. Nós temos moitos núcleos, temos 13 núcleos afectados, 13 núcleos rurais. Podemos empezar por Punta Cabalo, aí na Guieira, na Arnela, Cabeiro, hai varios núcleos, non? Que son nestes 13 núcleos son máis de 120 viviendas afectadas. En Costas amosáronse receptivos con este cambio, máis precisas elaborar un informe de consolidación de núcleos anteriores ao ano 88, cando a lei entrou en vigor. Entón, o que queremos é facer un estudio de consolidación para que no ano 88, que saliu a lei de Costas, quedera polo menos o 50% de consolidación. Isto quere dicir que temos que mirar a superficie do núcleo que as viviendas que había no ano 88 da aprobación da lei de Costas. Entón, se dá consolidación, pois é o que vamos a solicitar, que a liña de servidume baixe aos 20 metros. Esta reducción suporía un avance para estas familias que cada vez que precisan realizar unha obra na casa teñen que solicitar permiso a Costas do Estado. Se baixamos a liña de servidume a 20 metros, que pasa? Pois que lle facilitamos moitísimo a vida aos veciños deses propietarios que teñen esa vivienda. Agora, por exemplo, para cambiar unha tella, para pintar, para facer calquera cousa que queira facer na vivienda, temos que pedirlle autorización a Costas. É a verdad que, bueno, pois é bastante engorroso, e desta forma, pois xa sería licencia directa municipal. A reducción tamén se solicita para a zona de Coira, en Portosín, e no casco urbán de Porto do Son, onde hai vivendas ubicadas preto da igrexa. Nestas zonas solicitouse a liña de servidume de fachada. Tanto ali en Portosín como en Porto do Son, aquí en Porto do Son, eu creo que podíamos conseguir que a liña de servidume fora para a liña de fachada, porque aquí tamén se fixe un paseo marítimo, o facer o paseo marítimo tamén avanza un pouquiño sobre a liña de Costas e aí podíamos andar rozando. Pois tamén eso o pedimos, que estudiaran tanto no casco urbano de Portosín, ali en Coira, como en Porto do Son, pois a ver se éramos capaces de desafectar e pasar a liña de servidume a liña de fachada. Más que nada porque, bueno, quen cumpleu, que non fixo por respetar a lei, agora resulta que non pode facer porque non lle permite Costas. E aqueles ao mellor que fixeron as obras de unha forma máis irregular, agora resulta que teñen baixo máis 3, como que o cumpleu castigámolo e o que non cumpleu non castigamos. Entón, por aí tamén estamos traballando en eso. En canto este elaborado o estudo necesario será enviado a Madrid.